Comenzamos a visita a unha aldea abandonada, na comarca de Vigo ao anoitecer, por un carreiro antigo e pouco transitado. As árbores caídas no camiño son testemunhas dos temporais pasados. Os fentos reinan nesta zona chea de regatos e sombras. Aparecen os primeiros muros, muros verdes que mostran o paso dos anos. Casas arruinadas xa hai ben tempo. Muros grosos de pedra, feitos a man. Pouco afastada da casa principal, de dúas alturas, vemos unha pequena construcción aínda tapada polo teito. Pode ser un pozo, unha mina de auga, quen sabe. Continuamos a senda e chegamos a un gran muro cunha estrana abertura que podería ser dunha fonte ou caída de auga. O camiño se bifurca, o da esquerda está demasiado tupido de vexetación. Collemos o outro e chegamos a máis casas derruídas. As árbores dentro dos seus muros nos dan idea dos anos de abandono. Silvas e enredadeiras completan a decoración. Thank you.
Máis arriba chegamos á fonte polo bello camiño asolagado. E xa de noite voltamos acompañados de sons ameazantes.